Estamos aquí con José Manuel, que vos vai contar a súa experiencia co prediluvio automático. Decidíme por este sistema de baño de pés, polo motivo de que antes había que facelo manualmente, era bastante engorroso, tiña que pasar as vacas todas por un pasillo estreito, e isto afórrame tempo, e ademais fai as dosis, cámbiase automáticamente cando lle parece que pasan a certo número de vacas, límpiase e regenérase o produto todo. Con o cual, pasan as vacas todas polas pocetas e eu olvídome de ter que estar pasando nelas. Para min é moi importante a dermatitis tela controlada, sobre todo na miña cuadra, que era unha cuadra bastante complicada no sentido da dermatitis, e agora pois teño bastante ben controlada, por non dicir moi ben. O gasto do produto é maior que antes, por unha razón. A máquina fai o pediluvio cando pasan 75 vacas, e eu facía a cadra pois cada 15 días, pero ao mellor en algunha época de campaña ou eso, pois se non era 15 días, ainda eran 20, e agora está controlado totalmente. Gastas un produto, aforras en bienestar das vacas e menos problemas, úlceras e cousas máis complicadas. Efectivamente. Prediluvios automáticos de Guisoline, vacas felices. Se che gusta, dalle ao like e comparte.